A primeira xornada da Liga de Parellas Primavera 2026 realizouse con éxito no campo de golf do Barbanza, onde máis de 20 golfistas fixeron acto de presenza. A Liga de Parellas Primavera 2026 xa botou a andar cunha primeira xornada marcada pola igualdade e o bo nivel competitivo. O torneo, que deu comezo o pasado xoves, prolongouse ata o sábado e reuniu a numerosas parellas e aficionados nun ambiente de gran expectación. A competición deixou destacados resultados tanto na categoría handicap como en scratch. Na xornada do xoves 21, a parella formada por José Manuel Blanco e Amador Lavandeiro foi a mellor en handicap tras acadar un total de 48 puntos. Pola súa banda, en scratch, Marcos Gómez e Simón Daniel Varela situáronse tamén no máis alto da clasificación coa mesma puntuación, 48 puntos. O venres trouxo novos protagonistas. Damián Manueleiras e José Rivera convertéronse nos grandes dominadores da xornada ao imporse nas dúas categorías. A dupla sumou 45 puntos en handicap e 43 en scratch, asignando unha actuación moi sólida. Xa no sábado, Ismael Calvo e David Montero repetiron a fazaña conseguida o día anterior e lograron a vitoria tanto en handicap como en scratch. A parella pechou a xornada con 44 puntos na primeira categoría e 42 na segunda. A seguinte cita de Liga de Parellas Primavera celebrarase os días 11, 12 e 13 de xuño. Nesta ocasión, os participantes competirán nun percorrido longo baixo a modalidade de fútbol.